imos alá. Bueno, bo día a todos e a todas. Vamos logo a pasar a dar conta dos acordos de Xunta de Goberno, como cada semana, e logo poñeme a vosso dispor para calquer cuestión sobre os mesmos ou outro tipo de asuntos. Os primeiros puntos, como podedes ver, son concesión de licencias, non? Tanto cesión de viario e concesión de licencia para unha obra de rehabilitación dunha vivenda illada no lugar de Neiro de Abaixo. Tamén hai a solicitud de licencia para executar as obras de construción dun edificio de 25 vivendas e 25 oficinas na travesía da Poza, número 1216, para Santiago Sur. Hai tamén unha licencia para executar obras de rehabilitación dunha vivenda unifamiliar adosada na Rúa Carballeira de San Lourenzo. Hai tamén unha renovación de autobuses na liña P6 do transporte colectivo. Esta, como sabedes, é unha liña que ven prestando Autos Carballo, igual que se ten feito con outras liñas que dependen directamente do transporte urbano. Autoriza a sustitución dos vehículos que veñen prestando servicio na liña P6 por outras 3 unidades máis modernas. Sabedes que a flota está bastante deteriorada. En este caso, a P6 ven prestada por sentencia judicial a través de Autos Carballo e por eso se autoriza a parte das outras autorizacións que se fixo no seu momento. O punto 6 é unha habilitación da partida para poder abonar o que son as obras que se fixeron na Marquesina, debido a que foi unha tramitación por emerxencia e había que facer unha disponibilidade de fondos pola cantidade que aparecen aí de 14.873 euros IVE incluído. Hai tamén a proposta que ven traéndose todos os anos relativa á aprobación das normas de seguridade para a celebración das cacharelas da noite de San Xoán en espazos públicos e privados. Faremos máis difusión das mesmas, pero, ven sendo unhas normas que son miméticas a de anos anteriores e que establecen un pouco os requisitos de seguridade que hai que ter para a celebración dese día tan sinalado na cidade. Apróbase tamén un convenio co Centro Cultural Social Son 23 de Santiago polos servicios de albergue, que sabedes que un dos convenios nominativos dos orzamentos e que unha cuantía, unha chega que fai o Concello ao albergue Xoan 23 de 60.000 euros. Apróbanse tamén as listas definitivas de admitidos e excluídos e listaxe da garda nas escolas infantís municipais Conxo, Fontiñas e Meixón Frío. Mantense por un ano máis o que é o alugueiro do Centro Sociocultural do Casco Histórico, coa esperanza de que antes de que remate ese ano poidamos ter un centro sociocultural alternativo no Casco Histórico, que é no que se está traballando. Logo tamén hai a adxudicación do contrato de concesións de postos na nave 5 do mercado de abastos. Concédese os postos número 2, 3, 4, 5 e 9 da nave 5 da Prazo de Abastos e tamén adxudicase a concesión do subprivativo local número 10 da nave 5. Como sabedes, con isto chegamos a unha ocupación dun 70% na nave 5. Constanos que hai xente interesada na cobertura tanto de 2 postos que na primeira quenda se renunciara unha vez conseguidos para poder ser explotada, como un terceiro para ter a ocupación do 100%, e somos optimistas de que cara ao verán a nave 5 este cunha cobertura do 100%. Apróbase recoñecementos extrajudiciais de crédito, que non teño aquí as miñas notas, pero eran cuestións que iban dende o suministro de enerxía eléctrica, a Cide Enerxía de xaneiro a abril de 2015, unhas facturas que non foran abonadas e que levou a cortes de suministro nun centro sociocultural, viñan dende o ano 2015 e o que fai é un recoñecemento e se aproba tamén.
E logo había algún outro tipo de cuestión dentro dese punto de recoñecementos que creo que eran tamén o de gas natural antes da regularización do contrato. Estamos a falar duns custos de 12.000 euros de xuño a outubro de 2016 e as facturas de correos e telégrafos por importe de 40.000 euros. Estas veñen sendo reparadas de sempre. O motivo é que, en teoría, enténdese liberalizado o mercado, co cal o convenio que rixe o que é a relación do Concello de Santiago con correos dende o 2008 a través da FEGAM, enténdese que ten que ser reparado porque, en teoría, o mercado está liberalizado, pero a única empresa que pode facer as certificacións que lle dan seguridade xurídica as notificacións dunha entidade pública é Correos, non? É unha cuestión aí curiosa que aínda así ven sendo reparada porque formalmente o contrato está liberalizado e logo creo que había algún recoñecemento máis de algunha fotocopiadora por unha cuantía menor. Hai tamén unha proposta da área de Economía e Facenda relativa ao pagamento de todo o que teñen que ver cas horas extraordinarias e plus de transportes, diversos servicios polas cantidades que vedes aí. Isto está directamente relacionado co déficit de persoal, sobre todo nos corpos de seguridade e de emerxencias. Sabedes, tense dito moito, a taxa de reposición impide contratación de novo persoal ou, polo menos, empezouse a levantar o pé do acelerador nos últimos anos de cara a sustitución da xente que se vai xubilando. Os corpos de bombeiros e a policía local, especialmente, teñen unhas plantillas moito máis curtas do que o tiñan hai unhos anos e iso obriga a que se disparen os custos de horas extraordinarias para poder manter os dispositivos de seguridade que son os de sempre. É unha cuestión de efectivos. E tamén un dos sinsentidos, moitas veces, do recorte de persoal nas administracións públicas, porque os servicios os tes que seguir prestando, os de seguridade e emerxencias, de maneira innegociable, e claro que aforras por non poder contratar máis persoal pola taxa de reposición, acabas gastando en horas extraordinarias. Fago estas valoracións porque, como é un día medio da ponte, sei que se agradece. Non, digo de broma. Hai tamén unha solicitud unha subvención para a Consellería de Cultura para reforzo do Departamento de Normalización Lingüística que se ven solicitando regularmente por 20.000 euros. Hai tamén varias devolucións de fianzas, tanto do que foi o alumeado de Nadal non deste último ano, senón do anterior, de 2015, como tamén do sistema de suministro de cámaras de tráfico, como tamén dun contrato de redacción de proxecto de execución do que foron as obras de reurbanización da zona de Hortas, como tamén do que foi o suministro e instalación de material audiovisual para o Centro Xove de Creación Cultural que está na Almáciga. O punto 19, iniciar os trámites para recepcionar as obras de acondicionamento do local da Casa da Muller, que se encontra, como sabedes, no antigo edificio de Movisa, nos Baixos. Iníciase agora todo o que é a tramitación da recepción das obras. Eu agardo que, cando este rematado, nunhas semanas, podamos, con Marta Lois, facer unha visita ás instalacións das mesmas para poder presentárvola. Asínanse varios textos de convenios que figuran nas subvencións nominativas, ca Fundación Rosalía de Castro, ca Asociación do Traxe Galego e ca Asociación Cultural O Galo, polas cantidades que figuran aí no voso resumo. Faise unha adenda ao convenio de colaboración que asinou o Concello de Santiago e a Universidade de Santiago para o que é o condicionamento do campo de fútbol do Campus Vida da USC. Como sabedes, este foi un convenio que xa se asinou, onde participa tamén a Federación de Fútbol e a Diputación, e o único que se fai é aumentar os prazos de xustificación e de pago porque algunha das administracións, non é o caso de Santiago nin da Universidade, se incorporaron tarde ao convenio e, polo tanto, hai que aumentar os prazos de xustificación de gasto. E logo apróbase os prazos de procedimento de admisión nos servicios de comedor e madrugadores na rede de centros públicos de educación infantil e primaria para o curso 2017-2018. Anticipándome a vosa pregunta do inicio da licitación do servicio de comedores, decirvos que eu agardo que se inicien en breve porque non se nos deixaba iniciar o servicio de
de licitación mentras non se asinara o convenio coa Xunta de financiamento. Cóstame que a semana pasada dende a Secretaría de Cultura da Xunta da Consellería se remitiu o texto do convenio que vai a permitir poder iniciar a licitación dos comedores. E isto é todo na Xunta de Goberno dun venres da Ascensión. Bueno, pois cando se recepcionen as obras. Agora é unha cuestión de que teñen que estar todo correcto e nunhas semanas supoño que faremos a visita e vos explicaremos o procedimento de funcionamento, pero eu creo que non se vai a dilatar moito no tempo, non? E os comedores, que cambios se producen nos pliegos? Eso non o vou a decir hasta que os pliegos non se inicien a licitación. Eu xa sei que non estamos especializando moito no procedimento administrativo, pero temos que ter cuidado moitas veces con... O digo porque, por exemplo, solo pola cuestión do autobús, do tren turístico, non? Que se falou do proceso de licitación e das empresas, e se falou a nivel prensa, eso hai que ter un pouco de precaución. Tivemos queixas porque membros da mesa do proceso de licitación falarán dun proceso que non é público. É dicir, os procesos de licitación son públicos unha vez que hai adxudicación ou inicio, cando se ven os pliegos, non no momento en que a xente concurre a eles e está sin pechar, e o mismo pasa cos pliegos estos. Non vamos a falar dos pliegos mentras non se inicie o proceso, que será en breve. Cóstame que están prácticamente pechados, pero faltaba a sinatura do convenio que a Consellería non se nos deixaba iniciar a licitación a tentón e a través do secretario xeral da Consellería, a semana pasada creo que remitiu o borrador e a semana pasada, hai 10 días, en breve asinaremos o convenio e podremos iniciar a licitación. Na nave 5, entón, despois destas adxudicacións... 7 de 10 postos. Quedan 3... Sí, dous que renunciaran na primeira quenda, é complicado porque isto é como el día da marmota, pero ahora cousa xa vemos a luz, e un que quedaba pendiente dun novo proceso. Parece ser que hai bastantes empresas interesadas. Non sei se hai que sacar unha nova licitación para esos 3, ou no caso dos dous que renunciaron pode entrar alguén da primeira quenda, non o sei, é un procedimento administrativo, pero que se me dixo que agardaban que ao longo do verán quedaran coberto o 100%. Son 7 de 10, 70%. A min tampouco me saiu o venres da Ascensión, pero ben. Que tipo de negocio? Pois a verdade é que no seu momento Marta fará unha explicación, non? Pero sabedes que estaba encaminhado cara a un modelo de non replicar de todas maneiras o modelo de algúns mercados, de non convertir eso en restaurantes que exerceran ali ou locais de hostelería, máis o que podía ser a venda de produto fresco, non para o consumo ali e de produto elaborado, pero non sei exactamente as características dos mesmos. Se vos explicará en breve, supoño que Marten fará dación de contas dos negocios no momento en que empecen a súa actividade. E no reconocemento desta xudicia de feito, creo que mencionou as facturas que estaban pendentes de pagar polo almollado da Concentración Sociocultural. Era unha cuantía moi importante? Non, eran unhas facturas que eran de xan... Sí, non, houbo. De feito foi o que fixo saltar as facturas. Era unha empresa FIDE HC Enerxía, Sociedade Anónima, e eran por facturas, creo que de xaneiro a abril de 2015. E detectáronse por unha amenaza de corte, e de feito por cortes puntuais que había, por unha cantidade de 5.000 euros. Eran, sí. Parece ser que no seu momento, na anterior legislatura, foran reparadas as facturas, non se abonaran, e saltaron agora que a ameaza de corte, houve que volver a tramitalas e leválas a recoñecemento porque non están orzamentadas no orzamento 2017. Pero saltou por o corte, que non lembro exactamente a que centro sociocultural afectaba, pero que houve que falar directamente ca empresa e foi cando emerxeron outra vez as facturas de marxas. Non, isto máis que nada é a habilitación do fondo. Os traballos xa se estiveron facendo. É dicir, era un procedimento necesario para habilitar os fondos porque o procedimento foi por emerxencia. Sabedes que caeran
Entón, se empezou a actuar por emerxencia directamente ca empresa concesionaria e logo unha empresa, e o que se fai hoxe é dotar de fondos a un procedimento de emerxencia por esa cantidade. Creo que están prácticamente rematadas as obras. Respecto a la cuestión que comentaba antes, bueno, cosas extraordinarias, non relacionado con eso concretamente, pero hoxe, creo que foi hoxe, pero bueno, esta semana o Partido Popular, a nivel de Estado, engadiu unha emenda nos orzamentos que permite aos concellos gastar parte do superávit. Non sei se afecta o Concello de Santiago. Sí, como sabedes, houve unha amortización de débeda nos últimos 2 anos de dos 47 millóns que había ao inicio da legislatura. Estamos en estes momentos, creo que son en 36, non? Unha das reclamacións é que parte do superávit pudera ser reinvertido, non? De feito, aprobouse, levamos a pleno unha moción que foi aprobada, non sei en que pleno ordinario nos últimos meses, e que un pouco recollía esa solicitude que parece ser que tamén estaba avalada pola FEGAM e pola FEM e que era de sentido común e de lógica, non? E entón, sí que afecta na medida en que podamos ter os datos da liquidación do ano que ven, eso nos dará máis marxen para poder empregar ese superávit. Era unha reclamación de que os concellos, por decirlo de alguma maneira, que fagan os seus deberes, podan reinvertir os fondos dese superávit e, bueno, eu estou satisfeito de que se tivera desbloqueado e seguro que o municipalismo a nivel de Estado tamén. Non hai un cálculo isto de lo que podría ser ese superávit. No, pero non é un momento, María vos dará pode haber unha estimación por outras anualidades, pero non vamos a dar unha cifra sin saberla. En todo caso, está limitado, non? Hasta certo punto. Sí. Pero ten limitacións. Ten unha limitación e evidentemente amplíase a utilización dese superávit ao que ano e medio porque os orzamentos a nivel de Estado todavía non están aprobados. Entón, aínda van a ser tramitados, nos estamos poñendo no brán na aprobación dos orzamentos a nivel de Estado e ese é o motivo polo que a medida non só é para este exercicio, sino tamén para o exercicio que ven, por un pouco polo retraso na aprobación dos propios orzamentos de Estado. El superávit de todas formas se pode invertir solo en determinadas partidas. Sí, leva unha coletilla, bueno, está hoxe na aprobación, parece ser que hai determinados investimentos, igual que moitas veces hai, bueno, por venda patrimonial, podes únicamente dedicar esos ingresos a determinados investimentos, pois en este caso tamén ten unha serie de condicionantes técnicos. Por que tanto retraso acumula a liquidación, a presentación da liquidación? Pois a verdade é que non o sei, pero sí que estamos fora de prazo. Cóstame que a prioridade número 1 do Departamento de Intervención e bueno, é dicir, estamos neso. É certo que o retraso non é tan importante máis alá do dato en si mesmo porque os orzamentos a nivel de Estado non están aprobados, non? Entón, para este tipo de cuestión, bueno, non o condiciona de momento. En condicións normales, se os orzamentos do Estado houberan estado aprobados xa, pois, nos condicionaría e, ademais, nos sigue condicionando porque sabedes que ca liquidación, pois, ao final tamén se fan a incorporación dos remanentes, dos sobrantes e con eso se teñen feito obras bastante numerosas na cidade nos últimos meses, non? Nos agardamos que... Cóstame que o Servicio de Intervención, técnicamente, está traballando centrado únicamente entre a liquidación e agardamos que en breve a teñamos. Alguna cousa máis? Bueno, pois nos vemos mañán cas tropas imperiais, non? Hombre, alguén vai a vir disfrazado, non? Sí.